Ola, boas. Damos comezo á terceira parte do curso introductorio de Excel. Vamos orientar hacia cara tres aspectos principais. Un é a parte de tablas dinámicas, outro é a creación de gráficos e outro é os filtros. Empezando polas tablas dinámicas, hai que comenzar dicindo que hai hai un concepto básico que é o de columnas rotuladas. Que é columnas rotuladas? Pois como se pode ver na base de datos que vamos utilizar sobre tipo de coches e modelos, é dicir, un dos campos da columna é fixo ata que cambia, pois eso, en este caso a marca, o modelo, o que vai sí que vai variando sempre a versión, pois a potencia, vai variando según o tipo de coche que utilizamos, pero, claro, dentro da mesma do modelo hai varias versións, pois o que vai variando principalmente a versión e o custo, evidentemente. Entón, para empezar, primeiro, como vedes, temos o problema de que ao ter unha base moi grande, pois non vemos a fila inicial, entón vamos a empezar facendo, fixando as columnas e as filas que nos queiramos. Bueno, para eso, o que queremos é fixar, pois, esta fila, para que sempre se nos vexa a variable que estamos utilizando, e, pois, principalmente, estas dúas columnas. Para ello é moi sinxelo. Vamos a vista e en vista temos inmobilizar. Aquí temos varias posibilidades, ou inmobilizar só a fila superior ou inmobilizar só a primeira columna. Pero nós o que queremos é fixar tanto a fila como as columnas. Entón, hai que ter cuidado para fixar eso, hai que situarse na primeira fila e na primeira columna que queredes que se mova. É dicir, aquí vais a mover a partir de aquí e a partir de aquí. Bueno, pois para ello vamos a, unha vez situada o cursor na celda correspondente, vamos a inmobilizar paneis. E como podes comprobar agora, fixa tanto a columna como a fila. Bueno, para comenzar coa tabla dinámica hai que coller, é importante coller todos os datos que queremos analizar. Todos os datos. Vale, para ello, agora hai que darlle a insertar tabla dinámica. Vai crear unha folla nova. Voulle baixar un pouco o tamaño da letra para que se vexa ben. Entón, aquí agora temos, na parte dereita, temos os campos da tabla que queremos utilizar. Todas as nosas variables que tiñamos como columnas na folla anterior, agora pasan a ser as variables que temos aquí. Bueno, pois queremos analizar que tipo de coche queremos nos comprar. Para ello, temos pois unha restricción básica que é o precio de venta. Para ello, metémoslo en filtros e escollemos pois un máximo. Vamos a coller valores máximos e escollemos un máximo. Neste caso, pois, vamos a ver ata 25.000 euros. Pois escollemos todos os prezos de venta que sean menor a 25.000 euros. Para ter bastantes opcións de modelos. Porque agora vamos a ver os tipos de modelos que temos de coches. Veamos o último e daremos que aceptar. Vale. Agora vamos a meter a marca en fila, porque queremos analizar que marcas hai. Neste caso, só nos aparece con esa restricción Volkswagen. É dicir, por qué? Porque os BMW son máis caros. Vamos a subir entón para que aparezcan os dous ata... Bueno, vamos a coller todos. Vamos a coller todos, e así miramos. Despois metemoslle
a restricción económica ao final. Si temos os dous, que modelo vamos e metémolo no de banca, no de filas, e por calquer circunstancia a noso silicato non nos gusta. Bueno, pois, para filtrar o silicato, movemos de novo o modelo ata filtros, en filtros damos a seleccionar varios e deseleccionamos o modelo 4, a silicato. Volvemos a pasar modelos a filas e agora, como vedes, só aparecen tan. Para que non nos quede así tan feo e que quede máis en forma de táboa, o que podemos facer é imos a marca, configuración de campo, e nos subtotais e filtros damos ya que non queremos ningún. En deseño e impresión que nos mostre as etiquetas en formato tabular, é dicir, apiladas. E así temos aí os dous modelos coas dúas. A ver, que versións hai agora? Bueno, pois vamos a meter de novo aquí. E para que non nos quede todo tan grande, facemos o mesmo. En modelo, ten en conta que antes fixemos en marca, en modelo, desplegamos aquí configuración de campo. Quitamos eso e poñemos en formato tabular. Entón, así pasa a unha. Vamos a meter máis restriccións. Que tipo de combustible queremos para o noso coche? Pois, metemos os filtros e tipo de combustible. Pois queremos a gasolina está moi cara, tal, ainda que, bueno, días que agora co novo imposto que queren aprobar, pero, bueno, de momento vamos a escoller días. Vedes como se reduciron xa os modelos, tanto un como o de outro. Entón, que tamén nos interesa? O consumo medio, que teña un consumo medio bastante axeitado, digamos. Bueno, pois, vamos aquí, seleccionamos dun 5,5 para baixo, que é un consumo medio tanto o consumo medio é o consumo que fan entre carretera normal e urbana. Entón, vemos que, bueno, reducese un pouco. Despois, tamén podemos meterle a potencia que queiramos. Bueno, vamos a meter o número de portas primeiro. Meteremoslo como filtro tamén. Bueno, como é só para nós, pois vamos a meter 2 ou 3 portas. Sorprendentemente, por exemplo, todos os serie 3 desapareceron. Os serie 3 suelen ter 4 portas. Bueno, pues quedámonos con estas. Vamos agora a ver que precio medio teñen estes tipos de modelos. Para elo, o que facemos é o precio de venta pasámoslo de filtro, como vedes aquí, están todos, pasámoslo o filtro a valores. E hai que ter cuidado, isto é a suma dos valores dos precios medios, pero o que queremos é o promedio. Pois se poñedes en reconto, aquí o que vos conta é, vedes que aquí hai dous Golf 1.6 TDI EMT e aquí tamén hai dous Golf tal. Por eso están sumando as cantidades tal. Hai que darlle o valor promedio. O valor promedio é, se queremos sacar en formato de número, moeda. Entón, danos que hai 3 opcións que podemos ter. Unha máis económica, que é o 1.6 TDI, sempre tendo en conta que falamos de 2-3 portas, de diésel e dun consumo medio ata o 5,5. Entón, temos o precio medio dos Golf 1.6 dos 22.000 e pico euros. O 2.0, pois xa ten máis motor, pois
se encarecese un pouco ata os 26.000. E o GTD, que é, digamos, o máis deportivo, o máis sport, pois xa ten un precio de 30.700 euros. Entón, según nos queiramos, escollemos un ou outro. Pois isto é para que sirven as táboas dinámicas. As táboas dinámicas sirven para concentrar e filtrar a información nunha base de datos moi grande que temos ata chegar a unha toma de decisión do problema que nos queiramos. Espero que vos haya solucionado e que vos sirva para no futuro.